Estamos listos, ¿qué tal? Entiendo que está todo correcto. Estamos aquí con la música de fondo, que a ver si no, esperemos que por el musicón que pinchan aquí en el Mercantil, esperemos que a YouTube le guste. Bueno, nuestros micros son bastante cerrados, entonces para empezar voy a pedirle aquí a Sergio Pazos, que ya es un clásico de este programa. Vou pasar ao galego porque a verdade é que dun tempo a esta parte na canle da Federación Galega vimos facendo estes programas especiais. Bueno, que tal esta semana, Sergio? Pois, bueno, esta semana está sendo xa todo moito máis sinxelo para nós. O levar 3 anos acollendo o W35 Cidade de Vigo, pois queréis que non, fomos aprendendo, entón as cousas agora xa son todo menos inesperadas, atopamos menos problemas, está todo máis rodado e máis doado para nós. Entón, creo que de momento está saindo ben. Sergio, o terceiro ano eu estaba botando aquí a vista atrás vendo resultados, bueno, un pouco estudiando tamén para estes programas e xa empezamos a ver pois nomes. O ano pasado foi espectacular tamén con Vendula, que xa este ano está indo para arriba e bueno, temos sempre esa curiosidade de quen chega máis lonxe ou quen non, pero eu en xeral, a xente que pasou por aquí agora está máis arriba, Sí, bueno, empezamos con Tessa Adrián Jaffrey Chimo, creo que se chamaba, bueno, que era espectacular, a rapaza francesa que gañou, bueno, foi ben, ten unha boa carreira. Vendula Balmanova, que o ano pasado non gañou, pero que chegou á final, é unha rapaza con futuro tremendo. Bueno, Carol Lee, que decir dela, que está a 144 do mundo, competindo e gañando torneos. Vamos a ver que pasa cos finalistas de mañán. Despois comentaremos un poquinho o cadro porque estamos efectivamente pois aquí detrás coa primeira das semifinales, que este ano retransmitiremos a final do xeito de sempre, pero temos aquí atrás, estáse disputando, vamos a ter un ollo posto aquí, un partido, por certo, que a actualidade manda entre Sonia Ziñemballeva, que ven de gañar no W75 de Ourense nunha costa arriba ou abaixo según se mire impresionante. Eu creo que esta chica pode chegar lonxe. E diante Matilde Giorgi, que é un clásico tamén, pero clásico de 24 anos destes torneos e coa súa irmá Francisca, que xa non é a primeira vez que as vemos por aquí, non? Efectivamente. Bueno, eu realmente non sei, corríxeme se me equivoco, pero eu non recordo a Matilda e a Francisca, estiveron por acá? Sí, Non bueno, me concebiu polo velas. menos claro, eu xa perdo un pouco a referencia con Ourense, pero Claro. vamos, son un clásico do circuito deste, non? Sí, pois, bueno, nos estamos disfrutando moitísimo con elas, pero, bueno, Sonia é algo espectacular, o sea, as dúas xogadoras portuguesas, tanto Matilda como Francisca, son excelentes, teñen moita variedade de xogo e dá gusto velas, pero quizá a sensación está sendo Sonia Ziñemballeva, vir da previa, gañar en Ourense, estar aquí en semis, tanto de dobles como... Na final de dobles, claro. Perdón, na final de dobles como nas semis individual, bueno, está sendo a sensación realmente, Sonia. Bueno, Sergio, falando un pouquiño aquí do que supón o tenis no Mercantil, que xa dos últimos anos estivemos falando dunha, bueno, pois como dicía o voso lema, non? Desa renacemento un pouco del ave fénix, non? Pero tamén un pouco esa variedade de deportes que hai aquí, non? Tamén, bueno, prestarlle que ás veces é moi difícil nun club prestarlle a mesma atención a todo e aquí tratades de facelo, non? Aquí somos un clube moi grande, temos moitas instalacións que hai que aproveitar. Por sorte ou por desgracia, solamente co tenis non chegaba para manter este clube. Entón, o que fixemos, bueno, primeiro, o que tirou do clube nos malos momentos foi o tenis. Logo axudou o pádel, pero agora mesmo o que está tirando tamén son novas actividades. Temos unha escola de ximnasia acrobática que en soamente un ano creceu moitísimo e máis que vai crecer. Temos a academia de fútbol que empezou por un equipo e agora xa van a ter 3 e vai a crecer máis, non teño ningunha dúbida. Temos tamén taekwondo, está dando seu, pickleball, que tamén sigue a crecer e sorpréndeme a de xente que xoga ao pickleball, teño que dicilo, sorpréndeme a xente interesada neste deporte. Non paramos de meter novos deportes porque temos moitas instalacións e hai que optimizar o uso. Bueno, e destes torneos internacionais que tamén ás veces pois naceron un pouquiño con unha excusa tamén de que as xogadoras galegas pois como Celia ou Jéssica, que hai que recordar que Jéssica xogou este torneo no 2022, daquela nas instalacións de Samil, pero que tamén pois é unha aposta tamén porque a xente de aquí
non solo a nivel de xogadores, senón que teñan referentes onde poder chegar, e aí entra un pouco a rapazada, non? Que aquí no Mercantil é espectacular en verán a cantidad de rapaces e rapazas que tedes, non? Sí, eu non me caso de dicilo, para nós o principal motivo de acoller o W35 é que os nosos rapaces vexan nos xogadores un espello do que aprender, no que se vean reflectidos o que poden chegar a ser ou máis, nunca sabemos ata onde poden chegar, e que vexan que hai algo máis que competir aquí a nivel local. É dicir, para nós é algo fantástico. É un evento que fai clube, que aporta imaxe, que aporta ambiente. Estamos encantados de acoller o W35, pero eso, por min, sempre digo mesmo, principalmente polos rapaces da academia, que son moitos. Bueno, e tamén vou servir de excusa un poquinho para decirlle ao meu compi realizador, neste caso Fer, que tamén os patrocinadores, non? Que ás veces tamén metemos aquí por debaixo Sí. en faldóns, como decimos nós, porque son importantes, tanto a nivel público como privado, non? Efectivamente, o W35 é un esforzo económico non só para administracións, ni para a Federación Galega ou a Española, senón para o mesmo Mercantil de Vigo. A forma de cubrilo é con patrocinadores. É moi complicado conseguir patrocinadores e por esos que nos están apoiando continuamente. Hai que agradecerlle o seu aporte, principalmente el Lexus, que é o patrocinador principal, Lexus Galicia, o principal patrocinador do clube, que está todo o ano con nós, pero que especialmente apoia o tenis. Tamén temos outros como Optical Unic, temos outras máis pequenas como Augas de Mondariz. Bueno, esto de privados, pero bueno, sen olvidar sempre os organismos públicos como a Deputación, o Concello, Xunta, en fin. Hai moita xente que ten que arrimar ombro para que isto teña lugar aquí. Bueno, recordar un pouco o torneo. Estamos nun que chaman un 35, porque reparte, neste caso, pois son $30,000 en premios, ademais da logística toda, un pouco tamén hai que nomear a federación tamén, que tamén cos árbitros, sempre pois tamén unha iniciativa na que está implicada. E bueno, tamén é unha reunión, Sergio, para min do tenis galego, non? Eu sempre digo que eu chego aquí, unha das miñas segundas ou terceiras casas, porque hai tantos sitios onde nos tratan ben que xa cos dedos da man xa non chega, pero basicamente ao final tamén nos reencontramos un pouco ca xente do tenis, non? Que aquí hai moita. Efectivamente, que somente os principales torneos que temos a nivel absoluto en Galicia son o de Ourense e o de Vigo, a nivel femenino. Logo temos juniors, temos algún outro ITF por aí de veteranos, pero os principais en Galicia son estes dous. A min quedáseme curtos, a verdad. A mí me encantaría que tanto Ourense como Vigo crecesen os dous e aspirar a ter algo incluso un pouco máis potente en Galicia, porque efectivamente é o punto de reunión do tenis. Parece que o tenis, o epicentro do tenis é Levante, o Levante español, pero nós tamén podemos aportar bastante dende Galicia. Entón, dende aquí, o meu grito é fagamos crecer o tenis e fagamos crecer estes dous torneos que están aportando aquí estas xogadoras. Bueno, pois que mellor que con esa mensaxe. Tamén recordar que temos o chat activo, que sei que é menos activo nestes programas típicos que no que son os partidos de tenis e as finales, pero bueno, que temos o chat por se tedes algunha dúbida. Despois analizaremos un pouquiño tamén o cuadro. Xa por último, Sergio, atréveste con un pronóstico, atréveste a decir a que xogadora que máis te chamar a atención destas 4? Creo que o dixen antes, Cillén-Valleva. Creo que está sendo a sensación, a verdade, e o caer a belga número 1, Sonia Costoulas, para min Cillén-Valleva é agora mesmo a favorita. Está a encantar, unha forza bruta tremenda. Bueno, aparte de eso, para min esta que incluso pode ser a final anticipada con Matilda, a verdad. Pero bueno, eu creo que hai que prestar un ollo a Brit Dupri, que tamén é unha rapaza xoven, creo que 19 anos, se non me equivoco, e tamén o fixo moi ben en Ourense, quedándose en semis, creo, neste caso, e hai que estar atentos. Eu creo que aínda vai haber final. Bueno, veremos se me equivoco nesa aposta. Sí, porque Brit Dupri efectivamente eliminou a Arantxa Rus, que non é calquera, unha ex-41 do mundo. Partidazo, Sí. Entón, efectivamente, hai que ter un ollo posto nela. Pero bueno, se eu teño que xogarme €1, vai por Cillén-Valleva.
Bueno, pois mentres, bueno, vamos a deixar este cadro para un pouquiño despois. Voulle dicir aquí ao meu compañeiro Fer que se podemos poñer as imaxes dos xoves e vou despedir a Sergio. Sergio, moitas gracias, vamos a seguir pasando xente. Vou a ver se teño por aquí a Alex, que sempre é un clásico. Vou disfrutar do partido e ven para aquí, Gracias Alex, por agora. pasarte. Nada, a ti, Bueno, chao. pois imos con imaxes do xoves, con este pequeno reel ou short que subíamos ás redes sociais e quedamos aquí co seguinte invitado. Bueno, pois xa estamos de volta. Neste caso voulle pedir aquí a Alex que se achegue o máximo que Sí, poida. hola Pablo. Alex, non nos vamos a repetir moito porque realmente parece un déjà vu, ¿no? Parece que cada ano vamos facéndonos máis vellos e para iso un registro como este. Bueno, bellos pero pouco, ¿no? Eu estou estupendo, eu Sí, vexome perfecto. Te veo más joven. Sí, co primeiro ano. Bueno, Alex, xa comentamos un poquinho con Sergio que supón aquí un pouco para o mercantil unha semana como esta, pero conta un pouco tamén a nivel de escuela e un pouco nas funcións de director do torneo, o que máis ou menos podemos mellorar do primeiro ano a este. Bueno, pues nosotros desde la dirección del torneo intentamos pues que todo el mundo esté lo más cómodo posible, empezando pues por supuesto por las jugadoras sobre todo, pero bueno, intentamos que el torneo hay mucha gente involucrada, desde los socios, el público, sobre todo estamos encantados con la cantidad de voluntarios y el nivel de los voluntarios que tenemos, que es muy bueno, y también intentamos pues que todo el mundo, pues que los voluntarios estén cómodos, entrenadores, bueno, hostelería, los miembros del club que puedan disfrutar del torneo y que les encaje y puedan participar y aprender de él todo lo posible. Vouche preguntar, Alex, sobre os equipos. O mercantil aquí ten a verdade é que sempre miro moito nas redes e tal, equipos por toda España, Campeonato de España. Tedes como moito fincapé así no tema dos interclubs e un pouco de que os rapaces se sientan xa un pouco en nivel de competición alto, sobre todo a nivel de equipos, ¿no? Bueno, en la escuela nuestros objetivos han sido siempre el de enseñar el tenis y que lo disfruten en todas las edades, tanto niños como niñas, desde benjamines hasta, pues tenemos un ejemplo muy claro que es Esther, una señora de 92 años que entrena 3 veces a la semana. Y ese es un poco el objetivo, que todo el que quiera disfrutar del tenis pues pueda hacerlo y tenga gente de su edad o de su nivel para poder practicarlo. Y bueno, si luego hay chicos o chicas que les gusta competir y podemos ayudarles y pues a entrenar un poquito más con más intensidad o a acompañarlos en los viajes, pues claro que tienen toda la ayuda del club y de la escuela para poder desarrollarse un poquito más en el apartado de la competición. Vamos a falar un pouquiño de tenis, que a verdade é que nestes programas solese falar pouco de tenis. Ti nos últimos anos realmente como crees vendo xogadoras agora, falando aí de tipos de tenis, falamos de que aquí en España sempre fomos dun tenis moi conservador, moi de pasar bola. Me chama a atención que cada vez, aínda que tivo así un punto como máis agresivo o tenis, agora sabíamos onte o partido entre Matilde e a contrincante que eran 3 peloteos e acabar la bola quemándola, non? Está cambiando un pouquiño o tenis aí ou como vesti? Bueno, pues lo hemos comentado con algunas jugadoras y efectivamente el tenis, pues como todos los deportes, va intentando subir de nivel en todas las facetas que tiene el deporte, pues tanto en la faceta física como en la técnicamente, pues todo el mundo intenta mejorar y luego pues de cabeza y tácticamente pues tomar las decisiones mejores y más rápido. Y bueno,
y sí que ha subido todo el nivel en conjunto, un poquito de cada, y ha hecho que cada vez necesites mucho más nivel físico y ya desde la primera pelota del punto para poder dominar o tener cierto control de las jugadas o poder cerrar el partido, pues esa velocidad desde la primera pelota cada vez se nota más, es más importante. Aquí tedes unhas pistas duras. Outro día falábamos, despois veremos unha entrevista con Sofía Costoulas, que destacaba que precisamente un dos valores do torneo é estar antes de US Open. Entón, ás veces Sí. incluso atopamos como xogadoras mellor ranqueadas que de casualidade un pouco caen aquí por ese motivo. Sí, hay varios ejemplos este año. Sí, de feito, Arantxa Rous é un clásico Sí. deso, porque aínda que agora está peor ranqueada, Arantxa foi 40 do mundo e tivémola de 70 do mundo vindo a un destes torneos, no que no fai uns aniños, no? Ahora menos. Pero Sofía decíanos precisamente que era un dos motivos por vir aquí polos poucos torneos de pista dura que hai previos a US Open En Europa. en Europa. Sí. O sea, que é algo que estás atento ti tamén para ver se ás veces cae por aquí alguén de máis. ¿no? Bueno, pues hacer un torneo siempre requiere mucho esfuerzo previo, ¿no? Para organizarlo, para conseguir que todo esté a punto para esta semana. Y bueno, pues a veces nos encontramos con una sorpresa agradable y es que jugadoras de buen nivel, pues las podemos ver cómo juegan aquí esta semana y cómo se entrenan y cómo, bueno, lo profesionales que son, ¿no? Jugando y entrenando. Crees que lle afecta un pouco o torneo que haxa un cabeza de cartel? O sea, que de repente digamos, ostra, que tes unha top 100, ou crees que aquí a xente ven a ver tenis e punto? Bueno, tenemos yo creo que dos tipos de público ahí, si podemos diferenciarlo claramente en dos tipos de público, el que le gusta el tenis de cualquier nivel, de cualquier edad, sí, tanto chicos como chicas, y le gusta verlo, y si puede verlo en directo, pues siempre se acerca a verlo, en este caso aquí a las pistas, y luego puede ser otro tipo de público que le llaman más un poco los nombres o le puede llamar la atención un poquito más a algún jugador que tenga algo más famoso, relación con alguien más famoso y se acerque pues un poco con ese motivo. Bueno, pues los dos son buenos para... Bienvenidos, ¿no? Pero los dos son bienvenidos. Mira, e la última pregunta Sí. xa. Destas xogadoras que temos, das 4 xogadoras, aínda que sei que ao final entre ir dun lado para outro tampouco podes ver todo o tenis que querrías, pero Matilde Georgie, Sonia Cillén-Valleva, Yufei Ren, Brit Dupri, eu digoche, para min a xuventude de Brit Dupri e de Sonia, dúas 19 e 20 anos, creo que podemos estar falando de que son dúas rapaces que van ir para arriba, Sí. pero que me poderías dicir ti desas 4 a nivel tenístico, que te chama a atención delas? Bueno, pues el nivel que tienen todo del tren inferior, que son muy rápidas y muy fuertes. Sí. Y bueno, luego tienen golpes que pueden marcar la diferencia o generar winner con cierta facilidad. Mucho más que a lo mejor que otras jugadoras que no tienen un golpe tan que les cuestan cuando aunque tengan la oportunidad de cerrar el punto, pues no tienen esa facilidad o ese golpe tan definitivo para dominar y cerrar las jugadas. Iso te chama a atención co tema do saque. Onte falaba cos compañeiros de que xoganse moitos primeiros e dependen moito de que ese primeiro entre para ese dominio e ás veces estáis costando un poquinho máis con segundos. Non sei se é unha impresión miña ou... Bueno, el riesgo que me imagino, tampoco me paraba a verlo en detalle, pero el riesgo que asume el sacador para confiar en ese primer saque y controlar la jugada luego con la primera bola, en el momento que juegas con segundo saque, digamos, se le abre la ventana al restador y para poder entrar él un poquito más con una pelota más rápida, más profunda y poder organizar la jugada. Bueno, Alex, pois en vez de falar... Este año, ahora Sí, me acabo de acordar sí. que la ganadora del año pasado va a jugar este año, hablando del Open USA, va a jugar el Open USA ahora dentro de poco, que es Carol Young Lee. Que ven de gañarlle, por certo, fai 2 semanas a Sonia Cillén-Valleva, como dato. En un torneo también de mucho más alto, de $125.000 Sí, sí. en Challenger. Y va a poder jugar la fase final del Open USA y la finalista también está haciendo una temporada muy buena, está ya 150 creo, un poquito más ahora. Sí. Bueno, pues... Bueno, temos casos, xa que vas por aí, temos casos como Antonia Ruzic, que aínda se xogaba en Samil daquelas, pero gañou fai 5 anos, que está de 55 do mundo. Ou o caso obvio de Jessica Bozas, ¿no? Ahora 90 do mundo, que tamén xogou en 2022 este torneo. O sea, sempre temos casos así de xente que chega, ¿no? Sí, son muchas las jugadoras que pasan pues esta semana por aquí y muchas muy jóvenes y con una proyección fantástica y bueno, pues la que aprovecha las oportunidades pues consigue estar ahí.
que non se nos olvide un caso como o de Marina Basols o ano pasado, Por ejemplo, número otro, 1 do sí, torneo, sí, que sí. viña aquí a recuperar ranking Que llegó a abertamente. semis solo. Sí, Alcanzó bueno, semis. abertamente nos decía ela, eu veño aquí para recuperar ranking e volver aos Grand Slams. E volveu. E volveu, gañou algún partido de primeira Sí, sí. rolda, así, O sea, en volveu Roland Garros. a poñerse 150 para poder optar a eso. No vino este año y eso que se dejó los tenis olvidados el año pasado. Pues nada, Marina, si nos escuchas desde aquí, tienes tus tenis esperando aquí. Bueno, pois nada, Alex, xa por último, porque nos la tenemos que jugar un poquito. ¿Quién das por ganadora del torneo? Pues Mójate. Bueno, igual La como verdad que director no. del torneo tienes que tener un poco de secreto de confesión. No tengo. Me gustaría que fuera alguna de las chicas españolas o mejor las gallegas, pero la verdad que no tengo ninguna favorita y no sabría decirte en este momento. No he podido pararme a verlas tanto como para decantarme por una, así que bueno, la que mejor juegue, por favor, que se lo lleve. Aproveitamos tamén para mandarlle un saludo a Celia, que a verdade é que viña nun momento espectacular. Estaba metendo un 6-1 a maior das Georgie, a Francisca, e tivo a mala sorte de ter aí un proceso gripal ou estomacal, yo creo, sí. No mellor momento, porque fixera un gran torneo en W75, chegando a semis de dobles e tamén facendo partidazos, e aquí tiña o todo de cara. E que pena, pero bueno, Celia é unha loitadora e vais a recuperar seguro. Seguro que sí. De hecho, pasó la noche en el hospital ingresada. Sí, joder, pues nada, un saludo para Un ela. saludo, Celia, a recuperarte. Bueno, Alex, pois voute liberar. Vámonos quedar cunha entrevista precisamente de Sofía Costoulas que lle facíamos a número 1 antes de perder o onte nos cuartos de final e decíanos precisamente eso do US Open e nada, Alex, vouche pedir se me consigues a Iago para ter aquí unhas conversas aquí Claro que espectaculares que sempre nos aporta un montón, agradezocho. No te lo puedo garantizar, pero vamos a intentarlo, Pablo. Venga. Muchas gracias a ti y a vosotros Bueno, por el esfuerzo que hacéis. pues Muchas gracias, Alex. Venga. Vamos con esa entrevista a Sofía Costoulas. Yeah, I'm very happy to be here. I played 2 solid matches. Today was a good match, and the conditions are great here. The weather is great, so really excited to be in the quarterfinals here. Yeah, there wasn't many options on hardcourt in Europe, and I think that this is the perfect preparation for US Open after on the hardcourts, and the conditions are great, as I said, and the weather is good, so I'm very happy I get the chance to play here in Spain. Yeah, I think in the juniors, you can you have to gain some experience, and then after, to transition to the women's, it's not always easy because it gets more difficult and the players are more experienced. So you really have to learn how to be focused every single point, because sometimes in the juniors, the players are a bit younger and it can go a bit more up and down. And I feel like in the women's, mostly the women are a bit older and more experienced, and they are staying stable during the whole match. So you have to get used to this, and then after you can go higher. For now, it's to get to the top 100. So I'm working really hard to get there, and hopefully next year or in a couple of years I can achieve it. Bueno, pois estamos aquí, bueno, eu vou falar en galego, sei que o mellor pois tamén podería entenderse mellor en español, pero é que temos a sorte tamén de ter aquí en directo a Francisca Georgie, que claro, está a súa irmá xogando, pero agora pusose 5-5, pero tamén para facerche unhas preguntiñas. Que tal, Francisca? Todo bien, que tal? Bueno, ti podes falar en portugués, estamos Sí, na canle sí, da sí. Federación Galega de Tenis, aquí vais a entender perfectamente. Bueno, Francisca, antes de nada, como estamos en directo, temos o partido de tu irmá aí detrás, como estás vendo o partido de detrás? Sí, está duro, está jugando con una jugadora que viene de hacer buenos resultados, ganada la semana pasada en Orense, y bueno, se nota que está cansada, pero al final la confianza está arriba y se siente que sigue jugando, creyendo que puede, bueno, revolver, y al final tuve 5-3 abajo y ahora sigue aí luchando. Falando un pouco de tenis, dame a impresión de que o tenis femenino xa foi sempre bastante agresivo, pero no caso de Matilde onte, que estaba intentando meter moitos primeiros saques, que está intentando que o xogo sea máis corto, non, en xeral. É cousa dela ou é unha cousa do tenis en xeral femenino? Os Yo puntos cada vez acho- máis cortos. Sí, yo creo que aquí estas pistas son muy rápidas
al final aquí un buen saque puede darte un punto o medio punto al final. Y es también un trabajo que está haciendo para mejorar el saque, porque antes hacía muchas doble faltas y sigue haciendo ese trabajo, y creo que es importante también que sigue buscando esa confianza de primero saque y jugar los puntos con el primer saque. Ti que xogaches en moitas pistas e moitas superficies duras como esta, que podes decir un pouco da diferencia destas pistas polo tema da altura ou polo tema tamén de outras como Ourense, que ten unhas características similares pero diferentes? Que podes decir dos tipos de pista dura que vas vendo por aí polo mundo? Cambia mucho al final. Al final el tour se juega en green set y al final todas las pistas son diferentes. Es raro como eso pasa, pero aquí teníamos 4 pistas principales, o 3 después, más al final del torneo, y casi todas diferentes, un poquito diferentes. Y bueno, muy rápidas. Se nota que están muy usadas, ¿sabes? Y eso también es bueno, es señal que están jugando mucho el tenis. Pero no sé, cambia mucho. Hay muchos sitios que las pistas son lentas porque al final siempre las pintan nuevas o bueno, siempre cambiando. No sé qué decir mucho al final. Todo Eu, el te, eu sitio que es xa xoguei fai diferente. moitos anos e recordo eu crecín naquelas pistas de Quick, Sí, ¿no? yo también en Guimarães. Que xa non quedan, ¿no? Sí, Poucas quedan. al final cambiaron, ponieron green set arriba para poder jugar el torneo, bueno, para ser parte del tour. Y bueno, seguramente que es diferente. Unha pista que agora, claro, co deterioro estas tamén sobreviven mellor ao paso Sí, do tempo, non? sí, sin duda. Bueno, xa un pouco falando de vos, porque vides de facer un campeonato moi bo en Ourense tamén de dobles, dixéstedesme ali que non estabades xogando moito dobles, pero tamén tedes resultados aí atrás moi bons como cando en Portugal no 125 ou outros casos. Vades alternando, queredes xogar de vez en cuando, pero tal, ou é unha parella afianzada que queredes manter? No, al final me encanta. Me encanta jugar el dobles. Al final con Matilde especialmente porque venimos a jugar mucho juntas y a crecer y a mejorar mucho. Y me encanta como al final yo quiero ser muy buena en el deporte, pero al final quiero ser mejor en individuales y estamos haciendo un esfuerzo para mejorar y crecer en el individual, y el doble ha ayudado mucho también en esa parte porque nos ha dado mucha confianza y creo que usamos esa parte buena para el individual, pero la prioridad es individual. Nos dous casos, non? Entendo. Sí, claro. Y entonces el dobles ayuda, pero también hay veces que tenemos que saber dar prioridad al individual y muchas veces pasado eso. Pero bueno, quiero mucho seguir jugando dobles, a ver si jugamos torneos mayores y bueno, duplas mayores también, pero prioridad sigue individual. Xa houbo derbis cantos unha contra a outra ou aínda non se deron moitos casos? De xogar a unha contra a outra en individuales. Sí, ya jugamos muchas veces y es siempre duro porque no es solo la parte de que estamos jugando con la hermana, pero bueno, yo soy la más vieja y es siempre duro perder con las más jóvenes, pero no, al final estamos las dos jugando buen tenis y el tenis es así, quien juega mejor ese día va a ganar y estamos con niveles muy parecidos y al final ya no sentimos tanto eso de quién es mejor que quién. Estamos haciendo nuestro propio camino y quien juega mejor ese día va a ganar y está todo bien al final del día. Seguimos muy cómplices. Bueno, xa vou acabando porque está no final do set, entendo que estaría ben que o puideras ver, Sí. pero sodes dúas referentes no tenis portugués. Que saúde ves e que momento está vivindo o tenis portugués? Crees que está nun punto bo ou que hai cousas que poden mellorar ou faltan referentes? Non sei, porque nós aquí temos a sorte de que
Sí. Cada 3 días sale un referente nuevo Sí, de la es nada. verdad. No, bueno, eso es, vosotros son mayores también, o sea, es más grande, tiene más gente practicando, pero al final tiene más referencias. Y nosotros tenemos algunas, nuestras buenas, más chicos que chicas. Ujú. Yo creo que siempre hay más personas cada día jugando, lo que es muy bueno. Pero seguramente las chicas necesitan, no sé si necesitan, pero no estamos haciendo nuestro trabajo, nuestra parte, nuestro camino, y al final, si hay otras personas que nos quieren seguir o no, es por su parte también. Creo que las referencias son importantes, pero al final sale de cada uno, querer o no, seguir y ser más en el deporte. Aquí insistimos moito en Galicia no tema de que é importante ter torneos como estes para que as xogadoras galegas, pois como Celia Sí. ou Jéssica no seu momento, Sí, pois teñan esa posibilidade. E Jéssica que xogou no 2022, de feito, claro, de repente ves casos está así en e el tour, sí. dis que é importante ao final ter torneos así preto da casa e que se poidan facer un detrás de outro, pois como este, para que poidades xogar de golpe, ¿no? Sí, seguramente. Ayuda bastante y son buenos torneos para las niñas empezar a jugar y probar un poquito del nivel que está el tour. Un poquito abajo, claro, del tour oficial, pero hace falta también. De feito, creo recordar que ti xogaches con Jéssica no 22, creo que en octavos de final ou en cuartos, Posible, ou algo sí, así, sí. en octavos, creo recordar, Octavos. en Vigo neste mesmo torneo. Sí. Mira No, ti. muy buena jugadora. Está ahí, ¿no? Sí, Está ahí sí. en el tour. Bueno, pois nada, vamos a deixar ver Vamos a o final apoiar. deste set e moitas gracias por pasarte por No, aquí. gracias a vosotros. Gracias. Bueno, pois podes marchar. Gracias, Francisca. Vale, pois vamos, antes de pasar, vou intentar conseguir a Iago, voulle dicir aquí a Fer se me pode pinchar o vídeo do Benres para ilo buscar aquí e que non se me escape, que este sempre me di que ven e ao final acaba vindo, pero hai que ir a buscalo. O sea, que vamos a ver este vídeo do Benres. Bueno, pois este sería, como suele decirse, 1 de la tarde, el momento del prime time, el momento que todo o mundo esperaba que ter comigo a Iago González. Ademais, Iago, diante da cámara, neste caso que suele estar cos micros comentando, pero sen ver a cara, se nos ve la cara. Oxe, coñecedesme a todos os que me escoitades normalmente todos os anos, oxe, mira, poñedesme cara. O sea, botada, mira o que puxen aí na pantalla, viches? Home, Clínica moi ben, Viches. sempre Podía poñer fisioterapeuta del torneo. No, moi ben, a pero cuña publicitaria está ben. Pero preferín poñer eso. Bueno, Iago, literalmente que che fastidiei o final de set, pero tesme que decir como estabas vendo. Creo que 6-5 para Cienvalleva. Para Cienvalleva. Crees que está o sea resolto ou ainda, bueno, Non, é que as noto cansadísimas, pero a todas as xogadoras, máis Cienvalleva, bueno, perdón se a pronuncio mal, o nome, pero é que son... Pero, Sonia para os amigos. Sonia, eso. É que ela presentouseme como Sonia, de feito. As miro cansadísimas, a ver, é normal, ela vende... Podes falar un pelín máis alto? Sí, claro, sí, claro. Ela díxome que estivo xogando ali en Ourense, xogou ata o último partido. Aquí, hoxe, tens finais de dobles e tamén este partido de semifinais. Eu a miro, pero cansadísima. Tivo un par de bolas que pegou aí en plan rarísimo. Estou seguro de que
que está que non pode máis. E mesmo Matilde, o mesmo anoto, pero cansadísima, porque antes que se motivou aí, que se lle mirou que se motivaba e tal, pegou 2 golpes ou 3 moito mellor do que está xogando o resto do partido. Ou seja, que eu penso que hoxe a nota general de todas as xogadoras vai ser esa, que están cansadísimas. Bueno, claro, iba a falar un poquinho de temas físicos, xa me puseches así botando o tema. Entendo que, obviamente, a carga de partidos ou vir dalá, pero claro, son dúas xogadoras xóvenes, 24 anos de Matilda por 20 de Cillén Valleva, 19 de Britupri tamén. Notas diferencias a estas alturas polo tema das idades, non? No tenis temos tendencia a chamarlle vellos a persoas que teñen 24 anos, non? Bueno. Pero é un deporte un pouco cruel nese aspecto. Notas diferencia polo tema das idades ou non hai moita? Mira, é un bo tema este. Como sabes que sempre me mojo, pois voume mollar, non? Penso que hai moita máis diferencia en como se cuidan as xogadoras que na idade que teñen cada unha delas. Porque sí que vexo que sendo xogadoras que queren ser profesionais non se cuidan todo o que se terían que cuidar. Ou penso eu, o mellor, isto é unha opinión miña, personal, intransferible. Pero dame a sensación de que poderían estar moito mellor cuidadas. Esta semana, vanme odiar por isto, pero é o que hai. Esta semana mirei a 5 xogadoras desayunando antes dos seus partidos napolitanas con café. Que o faga eu, que son gordibola, pero unha xogadora que ten que facer profesionalidade do seu deporte é un pouco raro, non? É un pouco raro de mirar. E despois, falando con elas estas cousas, miras como fan as preparacións físicas, como fan a mobilidade despois dos partidos, como fan estas cousas. Non sei por qué, non sei cal é o motivo, pero dame a sensación de que non o fan o mellor posible. É curioso, porque eu teño un déjà vu agora e fai uns anos decíasme case o contrario, non? Decías que eran todas atletas, que agora era raro. Sí. Eu recordo un xogador que me chama a atención neste aspecto que falas, que é Jamie Mackenzie, que falou que, gañou un junior fai uns anos aquí en Vigo, que é un tipo que non ten as condicións físicas aparentemente para ser tenista, está facendo uns resultados tremendos, non? Pero cada vez vinculase máis, é dicir, o xogador de tenis ou xogadora ten que ser atletas. Sí. Pero tamén é certo que hai outra cousa, que aquí entramos en un aspecto puramente tenístico, que o tenis está tendendo unha agresividade de 2 ou 3 bolas, non é o de antes de intercambios de 25. Entón, ás veces, crees que prima máis a forza ou esa capacidade de finalizar o punto antes que o aspecto físico como antes era de aguantar máis? Se cadra? Sí, eu estou a falar do que mirei esta semana en concreto, porque non estou a falar, eu non teño nin idea do circuito xeral porque non estou mirando como podo mirar aquí o backstage, non, do torneo. Eu falo do que mirei esta semana, concretamente. E sí que me acordo de aquela vez que falábamos, ti máis eu, do componente físico. E sí que aquel ano sí que se miraba, teño ese recordo, unha preparación moito máis selectiva, pero este ano non quedeime raro con esa sensación, non? Que o mellor equivocome eu radicalmente. Despois, por exemplo, fan moitas horas de pista, que eu penso que hai moito sobreentrenamento. E, sen embargo, despois non fan tantas horas de gimnasio, de preparación física. Non sei, é a sensación que teño. Despois eu podo me equivocar, por suposto. Pero, a sensación que teño é esa. E falando pura e duramente de lesións, sen desvelar secretos profesionales... Non, xa sabes que son repugnante con iso. Que crees que é o máis habitual? Xa me tes comentado sobrecargas por esforzo, pero algunha cousa que te chama a atención de decir, hostia, isto sí que non o vira eu nunca. Non, a verdade é que esta semana foi todo tamén, pois ombros e rodillas, que é o normal. Cóbados non tivemos ningún esta semana, que foi raro, a verdade, que normalmente tamén pois xa sabemos que é a parte que máis sufre no tenis e tal,
Pero, por exemplo, esta semana tivemos a unha rapaza que se tivo que retirar do dobles e despois, a posteriori do seu partido de individuais, porque se lesionou a rodilla, que miramos as imaxes no streaming e daban un pouco de grima, verdade? Daba un pouco de medo, sabes? Pero bueno, parece que está mellor do que esperábamos que estivese, non sei xa que ven. Pero pois esa casuística de que pisou mal e foiselle a rodilla. Pero polo demais, ningunha lesión así máis que sobrecargas e nada máis. Bueno, no Ourense tivemos unha especie de desgarro abdominal que provocou que non chegaran as semifinalistas á final de dobles. O sea, Onda, non sabía. Sí. De feito, houve unha casuística de decir que, claro, en realidade lesionouse no individual e retirouse do individual. Entón, tiñamos a dúbida realmente de se podía recuperar para dobles. Decían que sí, que podería ser a lesión era, digamos, de algo tipo calambres que non se pode tratar, etc. Había aí un rollo, un dilema, un non? pouco aí de dilema. E ao final, pois, non se xogou a final por culpa dunha lesión. Vaya, que foi o pena. que pasou onte tamén co tema dos cuartos, non? Nos cuartos houve unha xogadora que efectivamente que non poido xogar porque estivemos intentando ali no gimnasio, estivemos intentando facer algún exercicio para aliviar a zona, intentamos facer algún tratamento e tal, pero non había maneira. Tiña moita dor, entón pois ela decidiu que era mellor non forzar e non arriscar porque, pois mellor unha lesión leve que unha lesión grave se arriscas no partido. Ao final decidiu, non ten pinta de ser unha cousa grave, probablemente nunha semana de descanso e bo tratamento o teña solventado, pero sí, quedámonos ontes en o último partido, foi unha pena, por culpa dunha lesión tamén, sí. Bueno, xa para ir rematando, vamos a falar un poquinho do cuadro. Voulle despedir aquí a Fer que me poña na pantalla o cuadro que teño aquí diante. Estas 4 xogadores. Isto sonou a portugués, Bueno, es que estamos con un tiebreak, a verdade é que é apasionante aquí detrás, que sí. Non sabemos moi ben para qué, pero é probable que en algún momento acabemos o set aquí atrás. Pero destas 4 xogadoras, que te chama a atención? Eu vouche dar, xa o dixen nas anteriores entrevistas, pero a xuventude de Brito Pri e Sonia creo que prometen as 2 xogadoras que poidan ir para arriba, igual que o decíamos o ano pasado con Vendula Valdmanova, ¿no? Xente que xa lle ves que pode chegar, pero tamén moi bo torneo das outras dúas, de Matilde e de Yurren, que ademais son cabezas de serie, non? Sí, a min, bueno, Matilde é que é super maja conmigo, igual que Francisca, que estivo antes aquí a falar contigo, que son irmás. Son super majas, entón a min gustanme moito, entón o mellor non as miro de forma parcial, ¿no? Ou imparcial, perdón. Pero a min dame a sensación de que Matilde ten xogo, ten tenis suficiente para ir para arriba. E despois chamoume moita atención de falar con ela da xogadora holandesa, bueno, neerlandesa que temos hoxe no cuadro. Brito Pri. Sí, de Brito Pri. Que é unha tía que ten 19 anos, pero que é moi sensata, non? Moi madura, moi adulta. Teña as cousas moi claras, estivemos a falar así, sabes que cando estás na camilla date tempo de sobra para falar de calqueira cousa, non? Dome a sensación de que tiña as cousas moi claras e tal. Non sei, gustoume moito. E ademais, hoxe ven sen xogar onte, que iso tamén un punto a favor. Ou en contra, según se mire, a favor aquí polo cansancio, 100%, non? Claro, sí, eu teño claro que sí, porque ao final ela onte poido entrenar, poido coller ritmo e non por un día de non xogar, non creo que perdas o ritmo. Cillenballeva tamén, que temos aquí en pantalla, xogadora de 20 anos e que ademais, bueno, estas semanas están sendo espectaculares para ela, porque xa non polo 75, senón porque plantarse aquí pode ser unha subida precisamente no ranking, que actualmente é o máis alto que ten, entón notase tamén que unha xogadora que está tirando para arriba, claro. E xa leva 3, pero curiosamente o 75 foi despois de gañar 2 W15. Realmente está sendo unhas semanas que pode recordar, no caso de que gañe. Sí, séntalle ben Galicia, ademais, non? Sí, está encantada. Sí, pois non o sabía. Mira, estiven a falar onte con ela e non me dixo nada deso, de que gañara 2 tamén anteriormente. Home, tenis ten, facilidade de mans ten, eu penso, non? Ou seja, eu miro que vai que fai todo moi fácil. Entón, non sei, pois sigue traballando, imagino que chegará.
Ten ¿sabes? entrenador e preparador físico, ademais, Sí, Ujú. que dá gusto miralo, o preparador físico. Somos cracks, Algo así, moi graciosos. Unha pregunta que che vou facer, Eva, ti cambiamos pa Face. Sabes algo de Vendula? Que foi a finalista do ano pasado. Sí, está, eu creo que está crecendo, está 190, creo, ou algo así. Ujú. No, 100, estivo a punto de poder entrar aquí a 180 ou algo así. Eu creo que está tendo unha carreira moi entre sen prisa, sabes Ajá. o que decimos. Vai con Eu calma, pero prometendo, non? vou seguindo un pouquiño, está xogando torneos de máis nivel. De feito, falábamos onte co equipo que, por exemplo, Sofía Costoulas, que está de 140, Sí. e que o único torneo W35 que xogou, o resto 125.075, de aí para baixo non baixaba nada. Ah, carai. Co único objetivo de xogar US Open. Entón eu creo que é unha persona Vendula que xa ten un pouco esas miras, pero sen a prisa do tenis, non? Ujú. Falábamos obviamente, aínda que estamos nun circuito femenino, do tema de Rafa Jodar, non? Tivémolo aquí entrevistando fai como quen di 3 anos e de Ah, sí? repente con Sanxenxo, final non? en Sanxenxo e gañando. Ujú. Moi boa entrevista, se quere rescatar anda por aí por internet. Pero de repente dun ano para outro de 300 a 100 e de repente 12. No, pero iso non Así. é normal, iso non Claro. podemos normalizalo porque iso non é normal. Exacto, o que pasa é que vimos de ver tamén a casos como Mirra Andreeva e de repente hai casos así, non? Neste caso é máis difícil, pero Vendula dá a impresión de que unha, falando dela, que como me preguntaches, unha persona que vai cos pasos un pouquiño máis normalizados. Ujú. Non niño Claro. niña prodigio que Claro. llega en 2 días, non? Esa é a sensación que teño, vamos. Que o de Rafa, o de Carlos Alcaraz, Rafa Jodar, digo, Ujú. o de Carlos Alcaraz, iso non é normal, gañar un Gran Slam con 19 anos ou estar 12 do mundo con 19, 20 anos, Sí, eso porque non é, Rafa non é Jodar normal. estudiou un ano en Estados Unidos e non Sí. lle deu tempo, o sea, era un tío que non tiña esa prisa Sí, e sí. que encontrouse por talento Sí, sí. con eso, ¿no? O Bueno, sea, pero cada un ten que evolucionar ao seu ritmo, non? Ao final, o tenis podes xogar ata os 35. Se empezas a gañar aos 25, tes 10 anos para ter unha carreira exitosa. Tampouco fai falta estar aí apurando, é iso. ti que levas de fixo aquí no moitos anos o torneo, eu antes rescataba anos para atrás, non? E empezas a ver, de feito, por exemplo, Sofía Costoulas xogou en 2022 na de Samil, Ah, sí? Ah, chegando a, creo que 16avos naquel caso, pero naquela edición tivemos a Antonia Ruzic, que todos decíamos, pues sin máis, ganó aquí, esta non llega a nada, como decíamos nosotros, e de repente está 55 do mundo, é que ahora mismo. Antonia, fíxate, a Antonia sí que a sigo porque foi moi maja comigo. Entón, seguiume no Instagram. Ou non sei como foi un pouco a cousa, e ás veces hasta mandámonos mensaxes polo jolín, é unha tía que está metidísima Sí, sí. no top 100, que Chamoume a eso é atención moi porque eu difícil. empecé a ver en cuadros finales, que é moi raro ver a xogadoras en cuadros finales de Grand Slam, e dixen, hostia, Antonia aquí. Sí, sí, é unha movida. Sí. Ademais, cun tenis que é super sinxelo, non fai nada así de outro mundo, non é a típica que lle pega moito, é a típica que pasa bolas e pouco máis, pero mira, pois entre os top 50 non é nada fácil meterse aí. Bueno, obviamente Jessica, que está de 90, pero que tamén recordemos que nun torneo destas características perdeu en cuartos, acórdame contra Ana Brogan, Sí, nunha pena neses dous torneos, que foi a última oportunidade que tivemos de ver a Jessica por aquí, pero que ao final pois tamén participou no 2022, precisamente, vaya ano. sí, é verdade, sí, certo. Jo, que guai Jessie, que pasada ter unha xogadora galega. A ver, Actualidade que manda, mira, primer set para Jorge, ao final gañou Matilde o primeiro set. carai 9-8, 18. 18, sí. O partido creo que non está resolto. Isto xa Non. estou tendo un déjà vu aquí, No, porque xa o vimos tamén con na final de W75 con Sonia Cillén Valleva. E ollo o que poida pasar neste segundo, que vamos a ver seguro despois. Bueno, pois por acabar este cuadro que veíamos, bueno, queda como un pouco nun último plano esta, bueno, pois a chinesa Ui. Yufei Ren, pero las mata callando, pois non? a min Porque- gustoume moitísimo, gustoume moito a súa forma de traballar fora da pista, gustoume moito a tranquilidade que ten, e gustame moito o fácil que xoga. Así que eu a tería en conta, dende logo. Tapada, va de tapada, ¿no?
non sei se ten menos prensa que o resto ou non sei, pero a min pareceme que das 4, se tivera que elixir a miña favorita sería a China. Carai, Que despois te la estás jugando muchísimo, ¿eh? equivócome sempre, non vos fiedes, pero eu seguro apostaría por ela, sí. Bueno, falando delas a final de Perdón, dobles... apostarían 3 colegas, Ah, vale. Cuidado, Sí, non. Eso, non noutros sitios, noutros sitios que para iso están as cámaras de ITF aí. Pois a min non me gusta, o sinto A moito. mí tampouco. Porque estaríamos viendo las semifinales con unha realización Pois iso, tremenda. terrible. Estamos a miralas así nunha calidade, bueno, en fin. Xa sabedes que sempre teño que dicir o que penso, non me podo calar. Pois sí, está aí por mala sorte cada vez en categorías máis pequenas, non? Porque antes solo se podía facer a partir de X categoría, agora nun 35, que realmente é bastante máis pequeno pois que outros, e aí están. Pero bueno, é o que hai. No dobles na final o que particular é que temos a dúas implicadas, non? Porque temos a Sonia Cinemalleva por un lado e temos a Yufei Ren polo outro. Vais a xogar ás 5 da tarde. Bueno, non é que non sexa habitual, porque algunha suele caer, pero dúas semifinalistas É rarísimo, no? en dobles é raro, sí. Complicado, iso tamén quere dicir que as dúas o fixeron ben, non? O sea, que están dominando o torneo, que teñen tan bo nivel que son capaces de impoñerse no individual e no dobles, non? Penso que serán por aí os tiros de a ver que pasa. Teñen enfrente unha rapaza super experimentada como é Arantxa Rus, que vai xogar a semana que ven US Open. E xoga cunha rapaza moito menos experimentada que eu penso que poden xogar moi ben, e a ver que pasa na final. Ademais que o wildcard de Arantxa Rus xoga con wildcard da Federación Española de Tenis, entón imos un pouco tamén da única representante que queda un pouco que a verdade é que nestes dos últimos torneos, se falábamos antes do caso de Celia, que foi unha verdadeira pena porque tiña que rabia. Tiña para facer uns 2 torneazos, xa fixera un torneazo en Ourense, tiña o todo de cara aquí para facer, pero bueno, Celia, fíjate, falaba, perdón que fale de Celia, pero jolín, é que é a nosa representante principal aquí, non? Vamos a darlle un pouco de chance, non? Foi unha pena, porque eu falaba con Francisca. E dixo a min tamén, ademais, que se sintió totalmente arrollada. Porque eu lle dicía a Francisca, que pasa, que estabas a xogar mal no partido, por iso 6-1 e tal. Dixo, non, é que Celia estaba xogando impresionante. E jolín, non estamos a falar de calqueira, estamos a falar da cabeza de serie número 4, se non me equivoco, do torneo, non? E Celia estaba a meter unha tunda, sabes? O sea, a onde tivera chegado se non fose polo tema do estómago e tal. É que de feito é rarísimo ver o que vemos aquí na primeira ronda, rabia, de ir gañando 6-1 e retirarse. Unha cousa que eu creo que non a vira. É que estaba moi mal, pobre. Eu a mirei despois, sabes, no partido, a min non sabía nin que facer, porque estaba branca, tal, pobre. Jolín, que rabia, non? Que unha representante galega que estivese xogando tan ben, porque por que non pensar en que se lle podía estar gañando tan fácil a Francisca, por que non pensar en que poidéramos estar hoxe a falar dun partido dela, non? Sí, perfectamente, porque aparte viña xogando moi ben. Eu creo que ten que estar animada. Xa yo decíamos aquí en Ourense que fixo un torneazo e perdeu de milagro e incluso en dobles pudo chegar á final por 2 puntos porque foi un tiebreak espectacular. Entón, bueno, non nos cansamos de decilo, estes torneos ao final teñen un objetivo que as xogadoras galegas xoguen a un alto nivel dentro da casa e agora mesmo se non fora por referentes ou expoñentes do tenis femenino como Jessica ou Celia, estes torneos eu creo que directamente sería moi difícil que se fixeran. Non, imposible. Entón é para estar contentos tamén de que sigan e que cada vez se recuperen, máis viendo de lesión como viña a Celia, que tivo un ano complicado aí atrás, hai que falar delas, hai que darlles credibilidade, hai que darlles credenciais porque son as nosas representantes, ao fin e ao cabo, non? Ao final os que xogamos, pois gustanos que haxa xente que xogue ben tamén. Celia, ademais, é unha tía super comprometida, non? Co tenis galego. Xoga o campeonato galego sempre, está viu outro día, xogou o galego mixto, en dobles mixtos, xogou individual.
Jolín, eu penso que é unha tía guai, nese aspecto, vaya. Pois, oye, pois hai que darlle a súa Mira, a noraboa. Iago, a actualidade manda, máis que nada, bueno, non quero, pero é que eu quero pasar por aquí a Mandy con el brownie. Sí, por Entón, favor. vai no coller e le vamos a meter en la embarcada. Vente pa aquí, Mandy, solo un No, momento. que voy a Sí, repartir. solo un momento. No me da tiempo, que tengo que repartir esto. Bueno, venga. Coge. Espera, solo manda un saludo aquí, Mandy. Manda un saludo aquí. Un saludo para todos y todas. Un besito. Bueno, Mandy, ponte outra vez que xa acabo contigo. É que Mandy hai que facerlle sempre un hueco. Porque esto, bueno, Perdón. esto para las tenistas no, pero para nosotros sí. Mira, para las tenistas no. Todas las tenistas en el club saludan a Mandy antes que a mí. Es más famoso que nadie en el club, porque les va dando de estos brownies. Está falando de alimentación ao principio e de repente napolitana de chocolate. Home, non me digas este cuadradiño de brownie. Eu son fan das galletas de Mandy. ten noces. joder. As galletas. As galletas. Bueno, as ¿sabes? nueces sí, pero as nueces son sanas. Isto non, é verdade que isto non é o máis sano do mundo, pero bueno, oi. É o máis famoso que a min, é increíble, as xogadoras o coñecen todas. Veñen á sala, Steven con Mandy, non sei. Increíble. Home, normal, galletas y esto versus descontracturar la espalda. Creo que... E non só iso, tío, é que Mandy é un tipo que se preocupa de que todo o mundo este ben ao seu redor, sabes? Bueno, é de agradecer, non é fácil atopar xente así na vida. Bueno. Entón, bueno, pois... Brownie de nueces, todo salud y... Para el que venga siempre va a haber una galleta. É un trozo de brownie. Un trozo de brownie. Bueno, por acabar contigo, Iago, xa me dixeches o teu pronóstico, o que apostarías pero non vas a apostar porque as apostas mal. Non, aposto entre colegas, Aposto pero entre colegas. nas casas de apostas non me gusta que aposta xente. Porque dan dinheiro pos torneos, e iso é verdade, e dan financiación, pero é unha financiación que a min non me gusta nada. É unha financiación moi turbia, non me gusta. Podeme equivocar, que non me teña ninguén en conta, pero... Bueno, estamos na canela da Federación Galega, tampouco estamos nada ITF. Bueno, o sea que... que se estivera na ITF o mesmo, eu diría o mesmo, sempre digo o que penso. Sempre dicindo que me podo equivocar, Pero non me gusta ese tema, porque este ano non tivemos aquí nada diso, pero eu teño feito outros torneos. Moitos anos con os apostadores aí en Las Verjas. Sí, moi feo, é un moi turbio, non, e despois ademais na casa é moi fácil gastar cartos e tal. Non me gusta. Por iso que dixen antes o de apostar, pero entre os colegas, falando entre nós, sen apostar nada, non... Pronóstico, temos que decir pronóstico. Gracias, pronóstico, non aposta, pronóstico. Pois pronóstico, Yu Feiren no teu caso. Sí. Bueno, xa o irei dicindo. Ui. Sí, porque bueno, últimamente vou acertando, voulle dicindo ao Eu equipo. nunca, xa vos lo digo, nunca acerto, nunca. Sei que sabemos realmente que a chinesa non vai chegar. Eu digo chinesa pola parodia do ano pasado que Karol G non era chinesa, era americana. Americana, sí. Das islas Fiji ou algo así. Uh-huh. Bueno, como xa isto xa está acabando, eu creo que realmente non teño moita máis xente por aí de interese, creo eu, porque xa despois de ter unha xogadora, un fixo espectacular, un presidente e un director de torneo, eu creo que o programa quedou ben o programa, non? Quedou ben, eu creo. Sobre todo para que cos anos miremos así e digamos, mira, así estábamos coas camisetas correspondentes, un día hai que intercambiarlas. Tesme que dar ti unha de hábitos e unha de volvemos a primeira. Veña, trato feito. Bueno, pois gracias, Iago. Gracias a vos. Ver o partido. Veña, gracias chicos. Esperamos te mañá. Home, por supuesto. Bueno, pois imos ir pechando este programa. Creo que xa non nos quedan vídeos porque xa puxemos o resumo de onte, o resumo de hoxe. É tempo de agradecementos. Agradecerlle, como sempre, a Federación Galega de Tenis, que ademais de estar na organización dos torneos, tamén é a federación responsable de que nós esteamos facendo contidos aquí, tanto reels como foto, como vídeo e como estes programas e tamén a final de mañán. E agradecer tamén ao Mercantil de Vigo, que é un sitio onde nos tratan estupendamente e ademais podemos facer todo o que queremos, como queremos e traballando do mellor xeito posible. E, como sempre fago, unha aperta tamén ao equipo hoxe, meu equipo de Volvemos a Primera, formado por
Víctor nas cámaras de pista, Fer na realización e tamén a Ángela de apoio logístico e moral, apoio en xeral. Eu fui Pablo Cacheda, un saludo desa páxina de YouTube da Federación Galega. Vémonos mañán na final deste W35 Cidade de Vigo. Ata logo.